Ola amigas e amigos, convidámosvos a todos a ver o noso documental Orixes 10 anos de Nova Era o vindeiro venres 30 de agosto pola noitiña no Auditorio Municipal de Verín. Non vos lo perdades, aquí vos esperamos, que seguro que vai ser do vosso agrado, vai gustar moito. Pois a documental é un pouco contar a nosa historia, é unha documental feita por nós mesmos porque pensamos que mellor podíamos contar toda esta vivencia dos últimos 10 anos. É unha maneira de chegar ao noso público que vexan que hai detrás de Nova Era. Queríamos tamén resumir estes 10 anos nalgo que quedara plasmado para tamén ver no futuro e recordar estes tempos. É o punto de inicio tamén da celebración deste 10º aniversario da banda. Todo o que facemos sempre tentamos primeiro disfrutalo durante o proceso de facelo e tamén despois que quede para a posteridade. Entonces, pois eu creo que é unha cousa, pensamos que é unha cousa moi bonita facelo, tamén disfrutar do proceso, pero que quede, como dixemos antes, para a posteridade. É unha maneira, queremos que poder celebrar o 10º aniversario. Bueno, pois as testemunhas que temos son os propios integrantes da banda e algúns amigos e artistas que compartiron connosco ou nos axudaron durante estes 10 anos a que Nova Era tuvera un ano máis, un día máis de vida. Entonces, son esas testemunhas que dan a súa visión de como foi esta época toda a través das actuacións, dos ensaios, dos bons momentos e tamén dos malos momentos que se viviron dentro do seo da banda. Que creo que somos dos únicos que facemos todo o traballo de maneira altruista. Entonces, todo o que facémoslo por nós, para disfrutar e para Verín. Non hai nada máis detrás, non hai ninguna outra intención detrás da nosa labor. Si, estamos seguros porque xa temos, digamos, referencias, porque hai 2 ou 3 integrantes que non van poder estar o día 30 por diversos motivos, entonces fixémoslle como unha preestrea hai uns días e xa se emocionaron e tamén non viu un par de pais de máis de xente da banda e xa dixeron que había que traer palos de papel para ese. Creo que se poden esperar un produto feito con cariño. Non temos os recursos para facer unha produción super profesional, pero si un produto mimado e que intenta contar a verdade de como é o noso día a día na banda. Entón, eu creo que se poden atopar moito cariño, eso sí que creo que salta a vista.